disfrazas agora, Furuncho? Miro, eu deseño o plan, ti fai o que eu che digo. En canto o cura non se escriba como comenzais, eu irei darlle o empurronciño final. Valo tirar escaleiras abaixo. Non, falo do empurronciño, o asunto do premio. Direille que Facundo Taboadela é un home bo e xeneroso que vai entregar todos os cartos do premio á parroquia. Como? Imos pasar tantos traballos para darlle os cartos ao curiña do Grelo? Que non, home, pero el ten que pensar que sí. E así concederame o premio encantado da vida, o que eu dicía. Sí, non, pillas toda a primeira, cuñado. Que cariña lle vai quedar cando quede sen nada. Un momento. Ese logo me denuncia. Non, porque para iso tería que recoñecer diante do banco que aceptou un suborno. Polo tanto, non poderá denunciarnos. É un plan perfecto. Se sabemos xogar as nosas cartas, o sábado só haberá que darlle o golpe de gracia. Iso do golpe de gracia é unha maneira de falar, non? Home, claro. Ai, a felicidade nunca pode ser completa. Anda, senta aí, miro. A estas horas o cura xa debe de andar polo bar, así que atento. O que imos facer é isto. Por certo, xa decidiu quen vai ser o xubilado do ano? Eu diría que sí. E non mo pode dicir, claro. Muller, sería como revelar un segredo de confesión. Fai moi ben en ser discreto. Pero xa que insistes, vouche dar unha pista. É moi posible que o premio quede na familia. Está pensando en... De verdade. Ai, ela estaría encantada. Co ben que lle virían eses cartiños para pintar a casa da aldea. Muller, non gastará todo en pintura. Todo non. Tamén quere reformar o xardín, amañar un tellado. Pero algo deixará para a parroquia, non? Algo sí, pero non fan ilusións, Mira ti que ben. Boas tardes. É vostede o padre Nicanor? Sí, en que o podo axudar? Son Facundo Taboadela, un presidiario revirado. O que? Un empresario retirado. É vostede desta parroquia? Claro, emigrei ao Brasil moi noviño e acabo de volver a vila. Por iso lle quería pedir un favor. Dígame, amigo Facundo. Verá, o caso é que me encantaría acudir a esa cea dos pensionistas por facer amigos. Home, claro, aquí todos son benvidos. Mira, coa súa muller. Quedei viúvo hai pouco tempo, despois de 50 anos de matrimonio. Canto o sinto, debeu ser terrible. Como a todos os matrimonios, supoño. Pensaba vir cun amigo, don Anselmo Concheiro. Sí, claro que sí, será xubilado, non? Ese está xubilado desde que naceu, non traballou na vida. Estupendo, supoño. Está vostede atendido? Mónica, preséntoche a don Facundo. Acaba de volver do Brasil. Botei ali 100 anos, ou máis. Sí. Pois non se lle pegou unha diña ao acento brasileiro. Algo si se me pegou, pero como me tive que duchar un par de veces ao volver, xa se me foi despegando. Quere un cafeíño? Sí, pero pomo fora, guapiña. Quero respirar os aires do país despois de tantos anos. Que, cuñado, como foi todo? Ben, o paspando cura non me recoñeceu. Xa sabe lo que tens que facer cando Mónica che trae o café. Sí, xa teño os billetes preparados. Vale. Ei, disimula. Que padre! Como vai a organización da cea? Oi, de maravilla. Sí. Mira, precisamente, acaba de apuntarse ese señor de aí. É un empresario moi agradable. Está pensando xa en darlle o premio do xubilado do ano, non? Pois non. Disimule, co listo que é vostede. Non sei de que me falas. É un empresario, chámase don Facundo. Sí, xa o sei. E o máis importante, acaba de chegar do Brasil cun fortunón. É iso que ten que ver. Xa, verá, padre, se vostede lle dá o premio a unha persoa calquera, apañará os 5.000 euros e vía. Por exemplo, a señora Carme, que pensa que faría cos cartos? Gastalos case todo en pintura, supoño. En cambio, se lle dá os premio a unha persoa que xa ten a vida resolta, os cartos acabarán na parroquia. Pero ti toleaches ou que? Como vou actuar eu así, desa maneira tan ruín? Sí, perdoe, padre, vostede é unha persoa admirable. Tan recto, tan xusto. Aquí ten. Gracias, nena. Agarda. A ver. Toma, queda coa volta.
Seguro que non se trabuca. Sobranlle moitos cartos, isto son 50 euros. Non te preocupes, para que quere os cartos? Queda coa volta. Pois, gracias. Se me ve o cutre do meu xefe apañar unha propina así, morre dun infarto. Limpia, escolopendra. Viu? Que señor tan xeneroso. Mira que sorte tiveches. Amigo Facundo. Non sabe a alegría que tiven hoxe ao coñecelo. Aí estamos igual. Eu tamén me coñecín hoxe. Xa me contaron xa do seu humor, sí. E tamén que é un empresario culto e traballador. É honrado. Honradísimo, Oh, vaya, que encarna todas as virtudes que debe ter o xubilado do ano. Oh, é vostede moi amable. Pero seguro que na parroquia hai xente máis necesitada que a min dun premio así. Eu xa teño a vida resolta. Saen os cartos polas orellas. Por iso, unha persoa xenerosa como a vostede sabería darlle eses cartiños o mellor uso posible. Sí, supoño que os entregaría a algunha causa benéfica. Así me gusta. Eu son así, estrambótico. Filantrópico. Sí, de todo. Como son tan rico. Mire, amigo Facundo, xa lle contei que somos unha parroquia pobre, chea de dificultades. Non me diga. Sí, mire, chego o inverno e non temos calefacción. Como nota. Farei o que faga falta para que nesa parroquia pasen o inverno ben quentiños. Eu creo que con 5.000 euros chegará. Xa veso por onde vai. Non se preocupe. Ai, é vostede un chollo. No, un santo, que é vostede un santo. En fin, don Facundo, vémonos o sábado. A cea é aquí no Bar Suizo, Mira que ben. Veña, ata loguiño. Ata logo. Isto marcha. Eu tamén. Viches ese fulano? Un tipo algo raro, non? Cando alguén ten tantos cartos como ese señor, non se di que é raro. Dice que é especial. Vai. Tes diante o gañador do premio o xubilado do ano. Viches que fácil foi todo coas miñas instruccións, Sí, claro. Pero mentres ti dabas instruccións, eu tiveñe que dar 50 euros á vampira de Mónica. Xa, pero a cambio, Sí, vaya mariscada, imos papar a conta do banco. Xa estará Olimpia facendo preparativos. Ajá. Como limpia? Pero onde a cea? No suizo. Carallo, pois iso sí que é un problema. Que lle dicimos a Olimpia para explicarlle que ti non estarás no Suizo o sábado, Como que non vou estar? Vou ser o primeiro en papar nécoras. Imos estar ali pero disfrazados. Olimpia pensará que non. Podemos dicir que tiven que ir ao hospital porque operaron do apéndice a ti, Herminia. Non, cuñado, iso xa llo dixeches o mes pasado para ir pescar. Por iso mesmo, mona. Se funcionou unha vez, pode funcionar dúas. Pero é que a ti, Herminia, só ten un apéndice. Xa está, diremos que imos ao cine. E non sospeitará nada. Odio andar con mentiras. E non sei que lle podo dicir para desfacerme del. E se mandas ao cine? E non sospeitará nada. Poñe unha peli de Shin-chan. Non é mala idea. Sempre di que é o seu actor favorito. Olimpia, teño che que dicir algo. Resulta que o sábado... Ai, niso mesmo estaba pensando eu. Como non vai haber moito traballo, por que non vas ver unha película con Antón? Diso nada, teño plans e non nos vou cambiar. Anímese, xefe, é de debuxos. Ui, vexo vos moi interesadas en que vaya a ver unha película. Non, que parvada. Ti fai o que queiras, miriño. Porque, que plans tes? Vou ir ao cine. Moi ben, pero era o que non... Tía calar, piraña. Aquí mando eu, está claro? Sí, clarísimo. Se ti queres ir ao cine, vas ao cine. E non importa o que nos digamos. Claro, xefe, vostede manda. Así me gusta. Ata mañá. Ata mañá. Gracias. Olimpia, anda o raposo no galiñeiro. Vía libre. Miro está dormindo. Vamos, señora Carmen. Que? Traedes todo? Sí, as centolas teñen unha pinta bárbara. Vou meter isto na neveira. Vai. Ai, A noite traio arroz con leite. perfecto. A ver, que fermosas.
Gracias por todo, señora Carmen. Estas cousas dan traballo, pero tamén son unha alegría para este bar. Ai, se cadra ainda hai máis alegrías. A ver, a ver. Ala, ata noite. Chao. Hai que poñer a refriar o champán.